Bo día, tócame no nome de todos os concellos participantes neste proxecto falar do programa Apego e teño que comezar dándolle as grazas ao Consello da Cultura Galega, ao Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia, por incluir este proxecto dentro dun tema tan interesante como é a transmisión e a lingua nas novas xeracións. Como o tempo é pouquiño, vou intentar ir moi rápido para darvos o máximo de datos posibles e empezo por compartir unha presentación. Pidevos desculpas polos fallos que poida haber porque non estou moi adestrada neste tipo de grabacións. Empezamos logo. O proxecto, o programa Apego, é un programa de dinamización lingüística que pretende, que ten como obxectivo a socialización en galego da infancia. Recalcamos o de que é un programa de dinamización lingüística, é dicir, non pretende intervir en outro tipo de cuestións como a regulación, etc., e que se desenvolve de xeito colaborativo coordinado entre varios concellos. Aí na pantalla estades vendo a lista dos 30 que en algún momento participamos, algúns deles levan unha marquiña, un asterisco, que significa que neste momento non están activos no programa. Xurdiu como proposta da Coordinadora de Traballadores e Traballadoras de Normalización da Lingua, da Cotenol, que o presentou, que o preparou nos seus trazos fundamentais e o presentou nun curso de verán traballando en lingua en Carballo para o seu debate entre máis persoas, sobre todo do ámbito técnico dos servicios de normalización, antes de poñelo en marcha e levalo en cada caso aos nosos concellos. O proxecto nace nunha situación sociolingüística preocupante. Só dúas imaxes para que a teñamos presente. Este é o mapa da transmisión. As zonas, segundo se van escurecendo, significa que a transmisión baixa. En ningunha delas é unha transmisión que garanta un aumento de falantes. En todos os casos é unha perda de falantes de xeración en xeración. Esta é outra maneira de velo, o índice de transmisión que elaborou o Seminario de Sociolingüística da Real Academia, aplicado aí, nese caso, a Galicia, que vemos que vai cara abaixo, é a liña amarela, e vémolo, comparado, por tirar un pouquinho así para casa, coa comarca de Santiago e coa cidade, co Concello de Santiago. En todos os casos é un índice negativo, é dicir, estamos perdendo falantes. É un programa baseado en estrategias positivas. Pretende aproveitar as emocións e os sentimentos para xogar a favor da lingua. Pretende ter en conta as responsabilidades individuais, sen esquecer, por suposto, que en toda esta cuestión da normalización do idioma hai unha responsabilidade colectiva evidente, pero tamén temos que apelar a que cada unha das persoas ten un ámbito de responsabilidade. Intenta traballar sempre en positivo, con mensaxes positivas, non focaliza os dereitos, senón nas actuacións. E ten en conta os diferentes contextos de uso que poden influir na socialización dun neno ou dunha nena desde o primeiro momento. Intenta demostrar a necesidade de manter o galego, que é imprescindible manter o galego como sociedade sana. Intenta demostrar tamén que é útil para a vida deses nenos e nenas no seu futuro, para o seu desenvolvemento inicial e posterior. E intenta crear, soster e reforzar redes en todos os niveis, tanto de persoas usuarias, de familias, como tamén dos propios servizos e das industrias culturais, etc. E aproveita o papel de referentes, de exemplo e de modelo que exercen as persoas adultas para os máis pequenos. Estas son as estrategias sobre as que baseamos todo o proxecto e o que fomos facendo nele. Está inspirado na teoría e na práctica da crianza. Aí temos a definición que fai a Real Academia do apego. Afección, inclinación, amor por algo ou alguén. Unha teoría da crianza que ten cada vez máis adhesión, que se está valorando positivamente como algo útil para que as persoas se desenvolvan con máis seguridade, con máis liberdade tamén. Entón, no noso caso, que intentamos é traer esta idea, o apego pola lingua, como unha forma de incrementar, o noso obxectivo, incrementar a porcentaxe de nenos e de nenas que reciben o galego desde o berce e arroupar o seu uso no proceso de socialización ata os 6 anos. Aquí vemos a PO,
polviño que está presente en todos os materiais, na imaxe do proxecto e en todos os materiais que elaboramos, e que é un apego, é dicir, un obxecto simbólico que lle damos aos nenos e nenas que poden adoptar ou non como ese símbolo dun vínculo que os ata, que os une e lles dá seguridade, polo tanto, co seu niño, co espazo de seguridade no que se cría, no que son arroupados. O apego, o proxecto apego, propónlles ás familias que usen o galego na crianza para crear vínculos coa comunidade na que viven, porque suma e nunca resta, para reforzar a identidade desa familia, dese neno, desa persoa na súa comunidade e para non privar esa nova persoa dun tesouro que compartimos, que herdamos e que temos o deber de alguma maneira de transmitir. E propoñémoslles tamén que ao sumarse ao apego pola lingua se sumen ao proxecto apego, se adhiran ao proxecto apego, se inscriban no proxecto. É unha diferencia con respecto a outros programas. Para que? Pois para facilitarlles, para achegarlles, para darlles argumentos, recursos, actividades e información. A través de algúns mecanismos que consideramos eficaces e que diferencian, como dicía, un pouco este proxecto de outros que desenvolvemos. O primeiro deles son as entrevistas individualizadas. Falamos con cada familia directamente, como nunha reunión particular na que lles poñemos os argumentos e na que lle presentamos materiais, na que lle entregamos materiais, na que lle explicamos como imos comunicarnos a partir de aí, etc. Creamos canles de comunicación que son permanentes con esas familias en particular, é dicir, enviamos periódicamente, por exemplo, correos electrónicos, pero tamén canles de comunicación estables, como pode ser a web ou como pode ser ao Facebook, espazos nos que saben que sempre poden acudir para preguntar, para resolver dúbidas ou para atopar recursos. E creamos unha adhesión. As familias inscríbense, asinan unha autorización para que lles enviemos información, dannos unha serie de datos, facemos como unha especie de momento de adhesión, que ten tamén un valor simbólico de compromiso. A primeira dos peares, a primeira das polas do proxecto, que lles damos? Argumentos. Resumímolos en 10 puntos que lles chamamos as 10 razóns por las que falar en galego desde o principio ao teu fillo ou á tua filla. 10 razóns que lles expoñemos na entrevista inicial, de maneira individualizada, que están incluídas nos materiais que lles entregamos físicos ás familias e que transmitimos tamén, de maneira transversal, noutro tipo de publicacións, presentacións, vídeos, etc. Aquí podedes ver as 10 razóns, non quería parar, simplemente van apelando á necesidade de transmitir algo que ti herdaches, que non tes dereito a privar os teus fillos dese tesouro, a bondade de ser portador de varias linguas, como van ser todos e todas os nenos galego falantes en Galicia. Sempre lles explicamos, non te preocupes en absoluto, van a aprender castelán e tes que, en realidade, esforzarte e tes que poñer o foco en que aprenden o galego para garantir que poidan escoller no futuro, pois que recibir varias linguas é unha riqueza para a súa educación, que o momento é perfecto porque é un momento de cambio e pode ser máis fácil incluso atopar a motivación, etc. Argumentos deste tipo están, por suposto, nos materiais, na web, podedelos ler con calma e, se é necesario, podémonos parar neles. A segunda pola, os recursos. Recursos que creamos, específicos do apego. Por exemplo, a caixa de benvida, que inclúe a mantiña apego do polvo pó, un álbum de primeiras experiencias que é moi ben acollido polas familias, unha guía informativa onde van incluídos os argumentos, onde vai un vocabulario, unha recompilación de cancións, ditos, xogos útiles para a crianza, un adhesivo e un medidor. Unha caixa que lles entregamos na entrevista inicial, xunto cun CD de música infantil que é unha mostra da moita música que poden atopar e que nos dá pé tamén a falar dese aspecto.
Audiovisuais que vamos creando, que vamos colgando nas nosas redes, os vídeos de pó, ou, por exemplo, unha canción para marchar para a cama como karaoke logo, vídeos musicais ou con contos, vídeo dos parabéns, etc. Imprimibles e tutoriais, que é o fondo máis grande neste momento, que se está ademais actualizando cada pouco, está medrando, que inclúe recursos como un calendario. Vou ir pasando as imaxes un poquinho. Estas son imaxes do material inicial, da caixa. Estas son imaxes do calendario que a xente pode imprimir e montar na súa casa ou nunha escola como considere. Unha ferramenta bastante útil para ir aprendendo moitas cousas. Aquí vedes as tarxetas de rutinas para traballar cos nenos e nenas os diferentes momentos ao longo do día. Unha tarxeta, unha folla para aprendermos que hai que, como se chama a roupa, que hai que dobrala, que hai que colocala na maleta, cantas temos que levar, as tarxetas de celebración de diferentes momentos do ano, como pode ser o Nadal, o Samaín, etc. Un calendario que é un conto no que explica como é o primeiro ano de vida do bebé, pasatempos, tarxetas para convites, menú semanal, tarxetas para facer xogos de psicomotricidade onde aprendemos nomes, partes do corpo, como contar unha acción, e a parte de que promovamos que nos movamos un poquinho máis, as tarxetas de emocións ou os bits de intelixencia. Teñen xa unha colección xa bastante grande, temáticas variadas de animais, partes do corpo, elementos do contorno dun bebé na súa casa, no espazo público, alimentación, etc. Aquí vedes simplemente dous exemplos nun formato que é o de tarxeta, pero que hai outro tamén que é para utilizar en pantallas de proxección dunha aula ou un dispositivo móvil, etc. Todos levan acceso á pronuncia da palabra. As tarxetas para, perdón, as etiquetas para marcar o material ou incluso un cartel COVID, que as instruccións COVID. Recursos dos que tamén informamos, a parte dos que o apego vai producindo, hai unha chea de recursos dos que achegamos información ás familias, tanto na entrevista como despois, arrolos, recitados, xogos, audiovisuais, outros proxectos e outras páxinas onde se divulga material útil para a infancia ou reflexión, recursos, etc. A través de charlas e obradoiros ou contos, como podían ser os contos de Alí, a través de reunións con algún tipo de asociación ou presentacións que se fan nas festas, etc. Sempre estamos achegándolle recursos. A xente demándaos, necesítaos, non nos coñece, non teñen a difusión requerida. Sorpréndenos, por exemplo, que a xente non coñece cousas como Radio Picariña ou recursos deste tipo. E recursos que tamén promovemos, iso que poñemos aí abaixo un pequenino. Non só damos a coñecer o que hai, senón que estamos producindo un efecto para que se creen novos recursos. Estamos xerando de alguma maneira un mercado tamén. Segunda pola, actividades. Actividades que programamos para os máis pequenos e pequenas de 0 a 6 anos, pero tamén para as súas familias, pais, nais ou persoas que os coidan. Actividades que promovemos, non só as que programamos nós, senón as que xeramos ou que promovemos que se xeren noutros departamentos municipais ou en outro tipo de entidades. E das que informamos a través de diferentes medios. Cada concello desenvolve de maneira independente as súas actividades. Cada concello, vos ir pasando un pouco imaxes de diferentes soportes de divulgación, mentre vos explico isto. As actividades completan e reforzan a programación infantil que é iniciativa moitas veces de outros departamentos, non directamente dos servizos de normalización. Xeraron un aumento de interese polo público máis cativo, prodúcense máis contidos para ese público, máis departamentos municipais están interesados en programar para eles. Habitualmente son actividades para un número reducido de participantes, polas súas idades, polas súas características propias e tamén pola propia característica da actividade. Nalgúns sitios son exclusivos para familias do apego, noutros lugares son abertas, segundo o enfoque que cada concello lles queira dar. E van xerando un arquivo común de información que compartimos, de avaliación que compartimos entre os concellos, entre os servicios de normalización, que nos permite tamén traballar de maneira máis documentada e ir xerando como un fondo de coñecemento
que nos permite tamén moitas veces suxerir contidos ás produtoras, a artistas e demais. Varios concellos publican soportes, publican materiais periódicos como folletos e demais para divulgalas, envíanse por correo electrónico, as cales máis efectivas en cada caso para que cheguen ás familias directamente que van a ser as súas beneficiarias. E son, creo que para sinalar, pois algunhas puntuais como poden ser as festas do apego que hai no Nadal en varios sitios ou no verán, festas que aglutinan actividades varias e que tamén son un espazo de encontro entre as familias. Unha das funcións que fai esta pola do apego, que é intentar que se coñezan, que xeren novas relacións, que exista unha comunidade cada vez máis rica de familias que poidan arroupar a crianza deses nenos que vexan reflectida tamén a súa familia noutras. Terceira pola, a información. A información sobre espazos para a infancia, recursos, convocatorias, actividades, publicacións que teñen relación coa crianza en galego, que se transmiten a través de varias vías, nas entrevistas individualizadas ás familias, a través dos correos electrónicos, con folletos ou publicacións periódicas ou específicas, con presenza nos medios de comunicación, na web do apego e nas redes sociais. Información que é moi ben acollida e valorada, ainda que tardamos algo en decatarnos, esa imaxe que vedes aí, que é xa a mi bella, que publicou o Concello de Carballo, un contido que nos parecía obvio, que todo mundo coñecía, que tiña fácil para atopar, pois resulta que así en nada tivo foi compartida máis de 1000 veces, cousa que nos despertou un pouco a necesidade ou a evidencia de que había que publicar nas redes sociais, de que tiñamos que divulgar moitísimo máis a información que nos parece que está a man e non é certo. Preguntas como, pero hai tanta música infantil, pero onde a topo? Ou como sei das actividades que se programan son moi frecuentes, que nos dan idea de que é necesario traballar a divulgación. Algúnas cifras para ir achegándonos ao final. Chegamos a 30 concellos, neste momento manteñen activo 18, de características sociais, poboacionais, diversas, de todas as provincias, máis da Coruña, porque é onde hai máis servizos, de cores políticas variadas, e todos sempre a través dos seus servizos de normalización. Unhas 6.000 familias adheridas, chegamos directamente a contactar, a establecer algún tipo de vínculo cunhas 6.000 familias que son moitísimos máis nenos e nenas, dado que os contactar a familia non só ten habitualmente un neno e pico, senón que tamén ten outras familias ao redor, as que lles conta, as que lles transmite, as que convida a ir a actividades, as que comparte recursos, etc. No caso da principal rede social que traballamos, pois chegamos a máis de 10, chegamos a moitas máis, temos máis de 10.000 persoas que nos seguen no Facebook e algunhas publicacións pois chegan a alcanzar as 30.000 persoas. Temos varios miles de actividades organizadas, xa non é nin posible contalas, e acabamos cuns puntos sobre a xestión, esta parte dispositiva, logo ven a avaliativa. A iniciativa foi presentada pola parte técnica aos responsables políticos, é unha iniciativa técnica, non se constituiu nunca unha entidade de apego, ainda que poida parecer o contrario, somos cada concello traballando pola súa conta e en conxunto, non hai unha entidade que nos aglutine. Os concellos asinaron un protocolo inicial que recolle unha intención, unha proposta de desenvolver colaborativamente un proxecto sen gran detalle. Só se admiten concellos con servizo de normalización porque é imprescindible contar con unha unidade especializada que atenda e xestione o proxecto. Os gastos iniciais de deseño e produción de materiais comuns foron asumidos entre todas as entidades organizadoras cun reparto solidario, é importante tamén ter en conta isto. Solidario quere dicir que non todo o mundo ten a mesma capacidade, polo tanto non todo o mundo se lle pediu a mesma contribución, e que existen dificultades para incorporar novos concellos precisamente por cuestións de xestión, custos, etc. As normas de contratación son unha dificultade moitas veces para desenvolver proxectos conxuntos entre varios entes, varias entidades locais,
A repercusión e o interese suscitado polo programa reforzou moitísimo o papel dos servizos de normalización dentro dos seus propios concellos, creou oportunidades de coordinación con outros departamentos, a vaga de interese social que creou o apego fixo que en algún concello houvese iniciativas políticas a prol de participar nel que, mal as seren incluso aprobadas, non significaron ás veces unha participación real, que nos demostrou que non chega coa iniciativa política, fai falta o soporte técnico. A xestión das plataformas informativas como a web ou Facebook facémola os técnicos e técnicas de normalización de maneira conxunta e con unhas regras bastante suaves. Cada concello organiza as actividades de socialización, como dicíamos, ao seu ritmo e pola súa conta. Algúns contan incluso con infraestructuras como rutas do apego ou espazo apego e compartimos a imaxe do proxecto, logo, tipografías, cores, mais non sempre somos quen de aplicala con coherencia. Para a valoración final clásica, debilidades. A precariedade dos servizos de normalización que manteñen o proxecto é unha debilidade do proxecto. A escasa dotación de persoal e de recursos e a falta de estabilidade, sobre todo, pois minguan a posibilidade de mantelo en condicións de que medre e que explote todas as súas potencialidades. A xestión complexa, aglutinar diferentes administracións con ritmos e medios variados é unha limitación, como é tamén as cuestións normativas que non están preparadas, non existe unha cultura da colaboración entre administracións. O desenvolvemento desigual do proxecto, por estas causas anteriores, fai que tamén, ás veces, non esteamos á altura das expectativas das familias e as frustremos un pouquinho. As ameazas, a situación xeral da lingua e a política lingüística que se aplica, que non fan mellorar o contexto no que traballamos, os cambios políticos que poden, en determinados momentos, debilitar o interese de algún concello por continuar ou por incorporarse ao proxecto, a inestabilidade dos servizos que existen ou a falta de creación de novos que pode impedir que o proxecto se manteña ou medre no futuro. E entre as fortalezas, a globalidade do proxecto, tanto xeográfica, ainda que limitada, pero ten vocación de globalidade, como tamén de intentar abranxer todo o contexto de socialización dos nenos e nenas. Todo isto produce un efecto multiplicador enorme. Chegamos moitísimo máis lonxe do que poderíamos chegar cada un dos concellos por a nosa conta, sumados. Un sistema, de alguma maneira. O carácter implicativo do proxecto, con respecto ás familias que se achegan, se inscriben, participan, que permite xuntalas, facer seguimentos, participación, escoita, é unha fortaleza que se pode explotar. Os materiais e os recursos que se elaboran especificamente, que son moi ben valorados, tanto os físicos como os virtuais, e que poden aínda ir moi lonxe, e como oportunidades que esperta cada día o interese de máis familias, que esperta nelas un interese pola lingua, pola procura de espazos, de recursos, de redes, materiais e actividades para a socialización en galego, a boa imaxe do proxecto, a boa acollida social, que foi moi positivo para poñer en valor a lingua tamén no ámbito no que traballamos, recibiu incluso premios, que consegue achegar a xentes externos variados como negocios, escolas infantís, públicas e privadas, centros de saúde, colectivos e asociacións variadas, grupos informais, compañías artísticas, distribuidoras, etc. Oportunidades que están aínda por explotar e acabamos cas potencialidades que vemos, polo tanto, cara ao futuro, pois que o proxecto medre da man e se sosteña, e se estabilice, se consolide da man da Asociación de Entidades Locais que está comezando a funcionar, que existe un mundo por explorar, hai moitísimas posibilidades para producir recursos, moitas ideas, para facer estudos, para traballar en medios de comunicación novos, para traballar nos sectores comerciais que se dirixen ás familias e á infancia, nas redes culturais, nas actividades formativas, nos espazos informais, etc. Que o interese das industrias culturais polo mercado que se xera parece que vai medrando, que pode converterse en referente para continuar impulsando novas iniciativas, incluso en ámbitos diferentes, e, sobre todo, a acollida das familias. Isto era todo. Espero que no debate que teñamos poidan aclararse as dúbidas que puderon quedar. Tamén tedes a vosso dispor
todos os servizos de normalización que estamos no proxecto, a página web, e, por suposto, eu para calquera pregunta que queirades facer durante os días que veñan a seguir nos encontros. Moitas grazas ao Consello da Cultura, moitas grazas a todos vos por participar.